Bueno, bos días. Vamos a empezar co especial 12, vale? O especial 12 vai sobre a vivenda porque, bueno, é un dos problemas reais máis que dende máis tempo tamén levan aí preocupando, aínda que agora pois cada vez vais agravando, vale? Foi un problema pois que non quixeron poñerlle solución dende o socio maioritario do goberno dende hai anos, e isto foi agravando, vale, hasta o punto no que estamos agora. Podemos ver, bueno, calqueira que queira buscar pois piso, casa en calquer sitio, vale, incluso en Galiza ahora xa subiron por enriba dos 500 euros, pero estamos a falar que en Madrid, por exemplo, en países como, o sea, en Madrid, perdón, pisos que son uns áticos enanos, pequenos e tal, pois os alquileres rondan os 1000 e pico euros, vale? O sea, están os precios totalmente desbordados porque obviamente non hai ninguén que interveña pois o mercado da vivenda, non hai ninguén pois que poña freo, vale? Todo isto pois porque o propio Partido Socialista ten interés propio no mercado da vivenda como producto, vale? Como ben de mercado, en vez de como un dereito constitucional que é, vale? Por lo tanto, aí chocan os conflictos, os que máis cartos teñen, pois por detrás intentan manipular e desfacer toda esa separación de poderes que hai feita, o resultado de todo isto, vale? Ao final, os que máis cartos teñen prevalecen, son os que nunca lles vai faltar de nada, pero os máis vulnerables pois siguen, cada vez custalle máis acceder a un piso, unha vivenda digna, vale? Vamos a ver pois unha serie de vídeos, vale? Que teño preparados, pois donde se visibiliza toda esta realidade, vale? Incluso pois dun de aí xa 3 anos donde se bueno, dende unha diputada que xa non é diputada, vale? Dunha persoa pois que xa deixou o partido tal, pois nos mostra é un vídeo de hai 3 anos que pasaba coa vivenda naquel momento, vale? Como estaban vivindo, cales eran pois as medidas que querían tomar e obviamente pois cal foi o socio que impediulle tomar todas estas medidas pois que eran tan necesarias para a sociedade, para as persoas máis vulnerables, vale? Por lo tanto, vamos a ver unha serie de vídeos que nos van a poñer en contexto sobre como estaba a situación e como está a situación da vivenda ahora mismo, vale? Vamos a empezar con ese que digo que é dai 3 anos para ver como estaba esa situación naquel momento, cales eran as medidas que se querían implementar e logo vamos a tocar as medidas que quere implementar agora pois o goberno, o sea, a esquerda, coas que eu pois penso que non son as mellores medidas que se poden tomar pois no ámbito da vivenda, vale? Ao final queren limitar pois a unha vivenda por unidade familiar e despois subir un montón, pero que eso é moi injusto tamén, porque non se está tendo en conta pois a maioría de persoas, vale? Non se trata de limitar pois a unha, porque obviamente aí tamén estás limitando a capacidade que ten a propia clase obrera. Eu coñezo moitísima xente de clase obreira pois que entre o matrimonio, vale, que conforman esta xente, pois traballando toda a vida aforraron para ter unha segunda vivenda de vacacións, vale? E para poder irse ali pois de fin de semana ou poder irse ali cando teñen 15 días e voltar días tranquilos no campo. Despois pola semana obviamente pois viven aquí. Eso é totalmente lexítimo, vale? Porque o fan precisamente como tal e non van a especular con ela, simplemente son para vivir, vivenda que non a van a ter obviamente para alquilala, especular con ela, deixar que haya xente aí, non, son as súas dúas vivendas e tal. Polo tanto, non me parece a maneira máis efectiva porque tamén estás limitando moito pois a clase obreira, xa que moitas veces pois a ambición que teñen pois é precisamente esa, vale? De ter unha casiña no pobo, unha casiña na aldea e tal. Por lo tanto, hai moitas máis medidas que abordan directamente pois as persoas que máis capital teñen, que sí que as utilizan para especular con ela, para poñer uns precios abusivos, etcétera, etcétera, en vez de pois atacar tamén a clase obreira polo camiño, vale? A esquerda pois obviamente o que fai é protexer a clase obreira, deixarlle o que ten que facer é deixarlle liberdade, deixarlle que viva
esa vida a vida, vale, poñerlle cada vez máis facilidades e que obviamente haya máis tempo para vivir que para traballar, vale? Cousa que, aínda que pareza que só que un tercio do día, pois non se pensamos, son 8 horas laborales, vale? 8 horas mínimo son para dormir, vale? 8 horas para preparar as nosas cousas. Aínda que pareza moito, esas 8 horas que temos para dormir, que moitas veces son máis polo cansancio acumulado do propio traballo, e despois esas 8 horas restantes, pois moitas veces non chegan absolutamente nada, vale? Polo tanto, ten que haber unha gran maioría aínda que pareza que non, pois un traballo físico, un traballo, estar 8 horas dependendo de cousas que a ti non te van nin te veñen, vale? Porque non estás arreglando a tua vida, simplemente estás facendo algo que lle vai producir a alguén cartos e que simplemente a ti non te ven nin te vai porque tes un salario fijado ao final de mes que non corresponde moitas veces cos cartos producidos á empresa, e esta é a realidade, vale? Por lo tanto, ter en conta unha serie de factores reais, vale, e poñerse sempre de lado da clase obreira. Por iso é tan importante non desvincularse, vale? Que a esquerda nunca se desvincule da clase obreira é moi importante porque obviamente son os que teñen que representar a clase obreira. No momento pois no que é moi fácil, eu xa mirei, vale, precisamente varios partidos pois que chegado a certo estándar haber conseguido chegar a certo punto na política, pois empezar a creerse un pouquiño máis, vale, empezar a distanciarse un pouquiño máis da clase obreira, como se eles tiveran a capacidade de poder facer de distanciarse deles, vale? Non, o que ten que facer a esquerda é o propio traballo da esquerda, vale? Precisamente deso se distingue da ideoloxía, é que un político traballa única e exclusivamente para a clase social que defende, vale? Neste caso a esquerda defende a clase social traballadora, polo tanto ten que estar moi ligada, non se pode desligar en ningún momento, vale? Ten que ser unha expresión clara de esa representación, de esa voz común, vale? De esa inteligencia colectiva, polo tanto, cando unha inteligencia colectiva de feito o 15M, no que naceron partidos, no que naceron movementos moi importantes que se intentaron cambiar as cousas da política neste país e que obviamente marcaron un antes e un despois, ainda estamos vivindo agora pois esas decisións que se tomaron, foi crear unha inteligencia colectiva que estivera cansada da situación, das mentiras políticas que nos viñan contando e intentar cambiar as cousas dende a política, vale? Precisamente de aí nacen unha serie de partidos, unha serie de coalicións que se presentan e acaban rompendo o bloqueo bipartidista, forzando un goberno de coalición. E neste camiño, vale, o que se crea unha consciencia colectiva. En teoría, este partido que tiña que facer, pois era escoitar a cidadanía, escoitar o que quería e leválo ás institucións dende a súa capacidade, vale? O que eles teñen era a capacidade de estar dentro das institucións e levar toda esa opinión, todo eso que necesita a clase obreira ás institucións. Obviamente, isto é un romper unha lanza a favor desta coalición, vale, de Esquerda Unida máis Podemos, foi que nunca tiveron a forza suficiente, vale, a forza mayoritaria para poder cambiar nada, vale. Moitas cousas botanse en cara de que fixeron, de que non sei que, cando eles nunca fixeron nada solos pola súa conta, vale, sempre estiveron pois como supervisados e tendo que dar explicación, tendo que negociar sempre a baixa, que era o que negociaba o Partido Socialista, etcétera, etcétera, vale? Polo tanto, pois, isto é a realidade. O que había que facer era precisamente darlle máis forza, ver que eran capaces de facer eles solos, sen un socio mayoritario que fose, que non represente unha ideoloxía como o Partido Socialista, e aí sí se lle poder criticar, vale? O que pasou foi unha campaña de desinformación na que se intentou desestimar todas estas políticas e a todos estos políticos, e obviamente pois a xente tragou con todo, vale? Moitas veces pois a xente tende a non querer pensar, a tragarse todo, e precisamente moitas veces danlle razón. A xente está como esperando, vale, como dicindo, son todos iguales e por lo tanto están esperando pois a que lle digan que o que ven vendendo que é distinto, que non sei que, pois que se demostre pois que é distinto ou que obviamente é como os demais e que é igual de corrupto, etcétera, etcétera, vale? Cansáronse de dicir que eran corruptos, cansáronse de dicir que non sei que, en vez de informarse, vale, como tiñan que informarse, en vez de escoitar o que tiñan que escoitar, e ao final o que fixeron foi a propia esquerda
ela mesma destruiu esa capacidade que tiña, esa capacidade de haber forjado pois ese partido con esa forza para romper ese bloqueo partidista, e o que fixo foi destruílo por completo. Podemos ver cales son os sondeos e cales son as estimacións para as próximas eleccións xenerais, e obviamente o resultado é catastrófico de cara ao que a esquerda quere, vale? De feito, pois o que se impón agora é un réximen outra vez pois de extrema dereita, porque é un réximen precisamente porque se basa en esparcir odio, mentiras, bulos, non queren gobernar absolutamente nada, o único que queren é especular con todo, privatizalo, tomar o control das institucións, pois obviamente para lucrarse personalmente, para lucrar os que máis teñen e deixar de que os que están intentando mediar pola clase obreira e conseguir esos dereitos, pois que desaparezan, vale? Por lo tanto, ao final o que fixeron foi destruir a única posibilidade que tiñamos de cambiar as cousas das institucións, cousa que moitísima xente de esquerda sigue pensando que é un logro, pois que hayan salido ou incluso se creen moi listos porque se creen que algo de todo isto lles dá razón cando obviamente non os está beneficiando para nada, senón todo o contrario, vale? Esta é a realidade. Como consecuencia de todo isto, desta ignorancia colectiva, desta clase social que é ignorante, inculta, que non sabe de política, que cree que sabe, que non se quere informar, que tende a intentar demostrar que a ignorancia é a verdadeira forma que é unha forma lexítima de vivir a vida, e isto ten unha serie de consecuencias como pode ser pois toda esta especulación da vivenda, vale? Porque como ben di Platón nunha súa frase, desentenderse da política implica ser gobernado polos peores homens, vale? E isto é precisamente o resultado, vale? Tamén Sócrates facía referencia que a democracia era moi perigosa porque había xente que se iba a dedicar precisamente dunha maneira profesional de dar discursos de esparcir mentiras, iba a dedicarse a enganar a gran parte da población e así intentar instaurar un réximen que tal. Isto é precisamente o que pasa, e precisamente ese era o medo que tiña Sócrates, vale? Non foi crucificado por eso, vale? Foi precisamente por intentar crear unha inteligencia colectiva, intentar demostrar a xente que tiña que pensar por sí mismo, etcétera, etcétera. Foi por eso por lo que foi asesinado, por revolucionar o galiñeiro, por así decirlo, e obviamente o resultado que podemos ver é que tiña razón, tiña tanto razón como Platón, como tiña razón Sócrates a hora de falar das consecuencias dos perigos que tiña a democracia, vale? Obviamente, hoxe en día se pensa pois que se conseguiron moitísimos logros democráticamente, pero que non é capaz de mirar a xente o engañada que está é precisamente como se abriu as portas a que nas institucións simplemente este cheo de mentirosos que intentan encher os seus bolsillos, encher os bolsillos da xente que lle está soltando os sobres por detrás, etcétera, etcétera, vale? Esa é a realidade e non se libra absolutamente ningún. O que hai que facer é precisamente eso, unha inteligencia colectiva, dar paso á esquerda, vale? Deixar atrás o bipartidismo e a raíz de aí transformar e construir un novo modelo político, vale? Vamos a ver que se isto ocurre, isto que aquí estamos a falar, vale? Ocurre, vamos a ver un modelo político moi distinto e a realidade, o día a día da clase obreira vai cambiar moitísimo, vale? Mentras que as clases máis altas van a ter que pagar máis impostos, por exemplo, e eso apenas vai repercutir a súa gran inmensidade de cartos que teñen amasados, a clase obreira vai beneficiar moitísimo, vale? Eso é precisamente a diferencia de que goberna a esquerda. Mentras a un se lles quita máis e aínda así non supón absolutamente ningún porcentaxe que lles vaya a eliminar unha gran cantidade do seu patrimonio total, a clase obreira beneficialle moitísimo, vale? Empezar a crear servicios públicos, reforzar os que xa temos, crear uns novos, sería algo bo, vale? Por suposto, unha vivenda digna. Solo imaginarnos un mundo no que, pois, ao cumprir os 18, ou estar a cumprir os 18 a maioría de idade, querer independizarte porque tes un traballo, porque estás estudiando, te vas a ir a unha cidade a estudar e queres buscar un traballo e queres ter unha vivenda, pois que o propio Estado facer unha solicitude pois ás institucións ou o órgano institucional que o leve e que obviamente pois nun plazo que tampouco sea exageradamente largo, que se te conceda unha vivenda social
na cidade na que vas a ir a estudar, na cidade na que vas a ir a vivir, na que te queres mudar para traballar, etcétera, etcétera, vale? Que despois, que cada un, pois, a hora de desarrollar a súa vida profesional, gaña unha serie de cartos, se quere el comprarse unha que sexa mellor, que se adapte mellor ás súas condicións, donde eles queiren, etcétera, etcétera, obviamente é legítimo, vale? Cada un, pois, que teña a súa vivenda, unha, dúas, sí, que é verdad que se pode poñer un límite, porque eso limita o sea, eso que fai limitar esa gran capacidade de traballar e de vivir exclusivamente do rentismo, vale? Cando é un dereito constitucional, pois que teña unha, dúas vivendas, vale? En diferentes sitios para vivir e desarrollar a súa vida, pero obviamente pagando a él e todo isto cando él elixe, vale? Pero que o propio Estado teña por norma a obriga de poñerlle unha vivenda social a alguén, vale? Este o polo que temos que loitar, non temos que loitar pois por coller negarlle pois a vivenda ou negar que unha persoa de clase obreira que quere ter a súa segunda casa no pobo no que naceu, vale? Ter aí a súa casiña para poder ir o fin de semana, pois eso é totalmente legítimo, eso ninguén o pode criticar porque non está especulando coa vivenda, non está traballando coa vivenda como se fose, senón que o ten precisamente para disfrutar el, ter o seu espaciño aí nese lugar, pois nese recunchiño de Galicia, por exemplo, que así como colles unha aldea preciosa, tes unhas vistas en medio dunha serra rodeado de monte, na que hai animales, vamos, isto é unha maravilla coller unha casiña por aí, pero obviamente terá túa para ir a traballar todos os días cerca do traballo que non te corresponda. Isto, pois, cando ti propós que por cada unidade familiar hai unha vivenda, estás limitando moitísimo pois o nivel de vida da clase obreira. Estamos a falar da clase obreira, vale? Que o único momento que teñen para poder escapar son 15 días cada 3 meses, que son as vacacións que lles dan, vale? E obviamente, pois que poidan ter pois esta casiña para cando se xubilen, poder ter moitísimo máis tempo, ninguén lle pode botar en cara que queiran ter dúas vivendas. Outra cousa, pois é especular, vale? Por lo tanto, hai que ir contra os especuladores e non tomar medidas, pois que obviamente ataquen a xente ou priven desta liberdade que xa está moi limitada ás persoas de clase obreira, vale? Por eso a esquerda nunca pode marcar unha diferencia ou desligarse da clase obreira, vale? Por suposto, pois moitas das súas políticas deberían ir da man de encuestas públicas, vale? O sea, presentar unha serie de encuestas públicas, partidos de esquerda. Isto de feito vou a desarrollar no modelo político do segundo libro, vale? Que de feito estou mirando porque o primeiro libro xa foron 600 páxinas e me dixeron que o que se pasa de 700 e así hai un risco de que se desfolle, vale? O sea, de que vayan desollándose as páxinas. Por lo tanto, estou mirando pois que o segundo libro vai ter que ir en 2 tomos, porque obviamente teño que desarrollar pois toda esta teoría e se xa teñan moitísimo que falar e xa tiven que recortar o contido do primeiro e todas as páxinas que hai, pois quero máis aínda pois ter que mirar pois que haya un segundo, un terceiro ou incluso o sea, un segundo ou un terceiro do que vai ser o segundo tomo, vale? E despois si empeza pois esa novela, vale? Despois empeza unha novela que obviamente vai ser moito máis levadeiro de ler, vai ser moito máis entretido porque vai ser unha novela que obviamente pois vai ter os seus contextos. Obviamente é que non son libros para comercializar, que de feito está basado en cultura general, vale? Está dirixido a crear unha inteligencia colectiva, todo este contido que creo, vale? Con esta divulgación filosófica, está dedicada a crear unha inteligencia colectiva, vale? Unha inteligencia colectiva que nos permita seguir avanzando en vez de retroceder como estamos facendo cos partidos que estamos ou con modelo que temos ahora mismo, vale? Vale, pois eso, entón, co tema da vivenda, algo que vamos a desarrollar, o máis importante, as decisións que se tomen deberían ir da man dunha encuesta popular, vale? Dunha encuesta popular, xa sexa a pé de calle, xa sexa publicando en redes, e despois xuntando todos todas a encuesta, todos os resultados e facendo
pois mirando os resultados deso, vale? Que a xente di que sí, que a xente di que non, que hai un porcentaxe moi igualado, bueno, pois ter en conta pois as túas opinións e quizá remodelala e traballar nalgo que intente xuntar que haya unha gran maioría que casi todos estén de acordo, vale? Que inclúa todo a vez, vale? E isto é así, a esquerda traballa para a clase obreira, vale? A esquerda non é alguén que ten unha autonomía, non é alguén que pode dicir eu fago isto porque me dá gana. Eso o fai a dereita precisamente porque ten detrás, a dereita tampouco fai. Pasa que a dereita ten o látigo detrás dos grandes empresarios, dos grandes capitales, vale? Eles tampouco teñen esa libertade, aínda que pareza que sí. Que pasa? Que como son corruptos, pois obviamente cada acto que levan un sobre por detrás e obviamente pois teñen unha capacidade adquisitiva moitísimo máis grande, vale? Por lo tanto, a importancia, pois, de eso, vale? De ter en conta toda a opinión de toda a clase traballadora, vale? Non limitar e ter moito cuidado a hora de tomar unha serie de decisións, de non golpear, pois, a clase para que ti estás traballando, vale? Senón todo o contrario, senón axudala moito máis, que cada vez teña moita máis holgura, vale? O principal da clase obreira ven sendo que vou traballar nesto, de feito creo que xa é parte dun boceto, e liberala hasta tal punto que a clase obreira, cada cidadán teña dereito a escoller o seu propio horario en función dos cartos que necesite e despois a remuneración económica, quero dicir, os cartos que tal, teñen que ir primeiro. Hai que ter en conta que solo por ir a traballar, vale? Solo por se estamos invertindo unha serie de tempo que é noso, que é propio noso, en producirlle, en ir á empresa, en estar ali pois esas 8 horas, por lo tanto, solo eso xa merece ese salario base, vale? Pero é que despois, co traballo que nos facemos no propio posto de traballo, estamos generándolle moitísimos máis cartos á empresa do que en realidad hai, vale? Por lo tanto, aínda ten que haber un plus, vale? Que non é un plus, senón que é pois unha cantidade proporcional do que ti produces, vale? Do que ti produces por hora ao traballar, vale? A empresa. Por lo tanto, se a empresa co que ti produces vai gañar, supoñamos, 15.000 euros por día, posto de que sea unha destas grandes empresas, vale? Que xenera pois moitísimos cartos, vai gañar solo porque ti colocas eso aí, 15.000 euros por día, pois unha parte proporcional de ese beneficio que ti lle xeneras á empresa pertence a ti, vale? É precisamente ese exceso de cartos que teñen as clases altas, vale? Os empresarios con respecto ás clases obreiras, vale? Precisamente é por levarse esa parte que te pertence a ti por habelo producido, vale? Porque non o produce a empresa porque el poña a túa disposición todos os medios, senón que o produces ti, vale? Precisamente invertindo o teu tempo. Como ti estás invertindo o teu tempo, estás poñendo o teu corpo, é moi posible que despois, ao chegar á xubilación, pois teñes problemas de espalda, de rodillas, lesións que se produzan no traballo. Todo eso ten que ir repercutido, porque ti estás producindo a empresa, vale? Por lo tanto, a empresa a ti debeche un porcentaxe do que ti lle produces, vale? Obviamente, pois hai que negociar os porcentaxes, eu aí xa non entro porque é algo que hai que valorar, vale? Pero que está claro que non por pagar de 1.500 euros a unha persoa non estás pagando esa man de obra que te está dando, vale? Senón, pois non terías eses miles de millóns de beneficios ou miles de beneficios ou centos de miles ou centos de millóns ao ano ou 50.000 millóns ao ano de beneficio, vale? É demasiado. De onde salen esos cartos? Bueno, pois do que lle estás robando a clase obreira, vale? Eso é así. Por lo tanto, intentar mediar por aí, vale? Buscar unha solución que obviamente sexa así. E isto obviamente expande a liberdade, vale? Expande a liberdade dunha maneira moi bruta, porque se unha persoa acaba elixindo o seu horario e quere, por exemplo, ter un proxecto e di, pois eu en 3 anos teño que xenerar pois tanto, para eso necesito traballar pois 6 horas ao día, contando pois co salario que vai cobrar o mes, máis despois o producido por hora traballada na empresa. Por lo tanto, en 3 anos, contando con eso, con un plan de aforro, contando co que sexa, é capaz de montarse o seu propio negocio. Entonces xa non está de por vida ligado a ese traballo.
vale? Xa non ten que ir sí ou sí todos os días, porque decidiu comprar unha casa e esa casa agora ten que pagar a hipoteca durante 30 anos. E mentras paga a hipoteca de 30 anos, pois tivo que comprar o coche porque se fastidiou o outro e é mellor comprar un novo, etcétera, etcétera, vale? Estar ligado a unha empresa, estar ligado a un traballo de por vida, porque os prezos das cousas son brutalmente superiores ao que nos podemos generar nun ano, vale? Nun ano, en 2 anos, cando en realidade pois a empresa está se levando a gran maior parte destes cargos, vale? Pois coa vivenda máis ou menos o mismo. Ten que estar, vale, por lei garantizado, por lei, por constitución garantizado o dereito á propia vivenda, vale? O dereito a ter unha vivenda. Por lo tanto, cumprir os 18, empezar a dicir, pois saco os 17, xa teño eu un plan no que os 18 quero empezar a estudar isto, pero quero ir a estudalo a non sei onde. Por lo tanto, para ir a estudalo non sei onde, teño que pedir pois unha casa, unha vivenda social alá, para poder estar independizado, para despois poder ter os meus cartos. Pois eso é totalmente legítimo. Que non pode pasar é que unha persoa teña que facer a súa carreira en Madrid, por exemplo, e que non poda pagarse un piso, independizarse nun piso, porque o salario custa, a mensualidade custa 1.500 euros, vale? E que é unha habitación ou son dúas habitacións, e que colle e decide compartir habitación, pero que costando 1.500 euros, pois obviamente o resultado ven sendo que son 750 euros ao mes se comparte a habitación, e que é un piso enano no que non poden vivir dúas persoas. Por lo tanto, non hai a opción, aínda que compartas piso, é unha barbaridade a como sale todo eso, vale? Por lo tanto, pois unha vivenda social, obviamente, pois pode haber vivendas sociais, sobre todo para estudiantes, plan para estudiantes, e todo isto que permita compartir piso dunha maneira que sempre sexa totalmente legítima, vale? E tomar unha serie de medidas, pero nunca perxudicar a clase obreira, menos por parte da esquerda, vale? Mirábamos onte unha medida que quería tomar o Ministerio de Igualdade en tema da violencia vicaria, pero resulta que todo isto implicaba que tiñan o medo de que se desvincula a violencia machista. Ti estás traballando por a violencia de xénero, por a violencia que se está xenerando por parte dos homes contra as mulleres. Tío, que non podes facer cando estás levando a cabo que está demostrado que a violencia vicaria é unha violencia de xénero que exercen case sempre pois os homes contra as mulleres, o que non podes facer obviamente no desarrollo de tomar esas medidas, desligar a violencia vicaria da violencia de xénero, porque hai moitísima xente que loitou e que levou unha serie que leva unha serie de traballo detrás eso, precisamente para que a violencia vicaria este relacionada coa violencia de xénero, que obviamente pois hai que ter en conta sempre todo isto. Ti non podes ser un político e desligarte da opinión popular, vale? Da opinión popular en referente a esa materia, vale? Ti non podes ser a ministra de Igualdade e desligarte da opinión do Instituto das Mulleres, desligarte da opinión pois de colectivos das mulleres, senón que tes que ter en conta todas as súas opinións, vale? Porque precisamente senón é unha falta de respeto. Moi ben que ti estás gobernando, pero que se te está colocando aí precisamente para que seas a representación deses colectivos, vale? Por poñer un exemplo de igualdade, vale? Pero o mesmo co de traballo, o mesmo co da vivenda, etcétera, etcétera, vale? O da vivenda, pois podemos ver que está en manos do PSOE, se leva falando anos de intervir os mercados, e aquí non hai ninguén que interveña os mercados, vale? Obviamente hai que poñer un tope aos precios, hai que poñer un tope aos especuladores, vale? E todo isto hai que empezar a facelo. Isto implica unha serie de cambios para moi pouca xente, que ven sendo pois os caseros, vale? Os caseros pois van a ter uns cambios nos que van verse pois un poquinho máis aislados, pero obviamente a gran parte da poboación, que son os que alquilan, vale? Os que necesitan esa vivenda para vivir, pois van a verse moitísimo máis solventados. E obviamente isto vai xenerar moita máis riqueza, porque obviamente os cartos non van solo, a gran maioría dos cartos dun salario non van solo para os rentistas. Moitísima xente está falando de que se vai o 80%, 60% do salario nos alquileres. É unha vergonza. Non pode ser, e máis cando a vivenda é un dereito constitucional. Por lo tanto, xa se está facendo mal o do dereito constitucional, eu penso que legalmente podería isto loitarse nos tribunais, precisamente porque é un dereito constitucional a vivenda. Pero bueno,
eso xa non depende de min, eu o que xustiza todo eso non controlo nada, o que podemos facer é reflexionar sobre como está isto, vale? Por suposto, pois propoñer unha serie de cambios tendo sempre en conta pois a opinión da gran maioría. E iso é así. Vale. Non vamos a falar aquí ahora de leis porque eu non teño absolutamente idea ninguna de lei. Vale, pois podemos a reflexión principal, vale, ven sendo isto, o grosso de todo isto, vale, que non é a alternativa, non é limitar, non é facer moito máis difícil acceder a unha segunda vivenda, senón que hai moitísima xente de clase obreira que é un paeles, é unha vía de escape, que só teñen igual 15 días cada 3 meses, que son as vacacións, para poder ir a esa segunda casiña que teñen, que é algo de disfrute, que non o fan para especular, senón que o fan para vivir tamén, vale? A súa segunda vivenda. E, obviamente, pois non son eles o problema ven sendo pois todos esos grandes caseiros que especulan, que teñen 150.000 pisos, que son propietarios de non sei canto, e aínda por riba suben os salarios como se non lle importase elevarse o 80% do salario dunha persoa. Estamos a falar de que o caseiro, por estar na súa casa sen facer absolutamente nada, estáse elevando o 80 ou 70% do salario dunha persoa que se bota todo o mes a traballar. É simplemente porque poidan vivir nunha propiedade dele. Isto é abusivo, isto é unha extorsión, isto non pode ser. Obviamente hai que intervir a vivenda. Precisamente ainda mirábamos onte un vídeo que dicía que a ministra de Vivenda había dito que había que intervir o mercado, pero é que a ministra de Vivenda dicindo que hai que intervir o mercado é unha propia irregularidade de por sí, pois que interveña o mercado, vale? As cousas non se din, as cousas se fan, e obviamente o Partido Socialista ten esa gran esa maioría para poder tomar esas grandes decisións. O problema é precisamente ter que estar loitando contra eles, é precisamente contra toda a xente que ten detrás, vale, contra todos os grandes empresarios que os teñen collidos, vale, pola correa. Vale, vamos a empezar co primeiro vídeo, que é como despois vamos a ver pois o que está facendo Mandani en Nova York, vale, co tema do rentismo, porque é algo moi importante. Vamos a empezar co vídeo que decía eu, que ven de hai 3 anos, vale, que nos explica xa como hai anos a situación non cambiaba moito, vale? E, por suposto, había unha serie de propostas tamén encima da mesa. E vamos a escoitalo da man pois de Lilith Bestringen, que é unha persoa pois que ten un nivel de cultura moi alto, vale? Precisamente por eso escollemos este. Vale, vamos a escoitar, vamos a mirar o vídeo. Es que la situación de la vivienda en nuestro país es dramática. Para vosotros era muy importante el tema de la ley del alquiler, como dices, y el tema de la ley Mordaza. Entiendo que eso se ha conseguido, o se ha conseguido todo lo que os proponíais. Se han conseguido algunas cosas que nos proponíamos. Yo creo que la victoria más importante y más grande ahora mismo tiene que ver con el impuesto a las grandes fortunas, ¿no? Y con ese paquete fiscal, que son cosas que nosotros llevamos años pidiendo, y digamos que por excesiva prudencia o bueno, por no estar del todo de acuerdo con tasar más a las personas que más ingresan, a los ricos, ¿no? A las grandes fortunas, a las grandes empresas, a quien tiene un patrimonio mayor a 3 millones de euros, que es muy poquita gente en nuestro país, digamos que eso se fue retrasando. El Partido Socialista siempre argumentaba que no era el momento político para abrir el melón de la reforma fiscal. Ahora por fin parece que lo han abierto, y yo creo que eso es una victoria claramente de dentro del gobierno de coalición, de la parte morada, ¿no? De Podemos. De hecho, en febrero nosotros propusimos una enmienda que abordaba otra vez el tema del impuesto a las grandes fortunas. El Partido Socialista votó en contra en el Congreso de los Diputados, entonces es una muy buena noticia que ahora se haya incorporado, y yo creo que eso es lo más importante ahora mismo, porque es lo que nos permite decir que estos presupuestos incorporan mucho gasto social, ¿no? Que a través de esos impuestos a las grandes fortunas el Estado puede recaudar dinero que puede después beneficiar, digamos, a nuestros servicios públicos, a la escuela, a los hospitales y todos los servicios públicos en su conjunto. Luego es verdad que hay cosas que no se han conseguido. Desgraciadamente, por parte del Partido Socialista hay un bloqueo muy claro a la ley de vivienda, que para nosotros es como pues importantísimo, porque llevamos muchos meses con esta negociación parada. La realidad es que la situación de la vivienda en nuestro país es dramática. Me extrañaría encontrar a algún español o española que estuviese en contra de la regulación de los alquileres. O sea, nosotros lo que pedimos, que son 3 cosas muy sencillas, y te las cuento porque creo que este tiene que ser el siguiente paso del gobierno de coalición, es que se regulen los precios del alquiler en las zonas de mercado que están tensionadas para todos los propietarios y no solamente para los grandes tenedores. En segundo lugar, prohibir los desahucios, que sin alternativa habitacional, que desde 2008 estamos viendo situaciones dramáticas de familias que se van a la calle, que no
tienen una alternativa, que el Estado no les ofrece una alternativa, o sus ayuntamientos, ¿no? Las instituciones, y que por tanto se quedan en la calle o tienen que tirar de vivir en casas de familiares o en casas prestadas, y luego que la Sareb, que es el banco malo, digamos, rescatado por todos los españoles, ponga obligatoriamente todas sus viviendas a disposición del arca pública de vivienda, ¿no? Que es lo más importante ahora mismo, porque España es uno de los países que tiene menos vivienda pública para ofrecerle a los ciudadanos. Están por delante Países Bajos, Austria, Dinamarca, Francia. España tiene 0,9 vivienda social por cada 100 habitantes. Y luego, por ejemplo, Francia o Países Bajos tienen del orden de 12, 10, 9... O sea, que estamos en una situación muy dramática y eso hay que intentar empujarlo para que salga adelante sí o sí. Podemos ver como a lei de vivienda ven sendo un escollo, vale? Ven sendo para a esquerda un campo de batalla para a esquerda dende hai anos. O Partido Socialista segue bloqueando calquer iniciativa que se tome para proteger a clase obreira, vale? A clase obreira que necesita unha vivenda e que obviamente a gran parte do seu salario vaise por aí, vale? Topar os precios, como se di, e intervir o mercado é unha dos campos de batalla da esquerda dende hai anos contra a dereita socialista, vale? Ainda que vayan moitas veces dicindo que son clase obreira e tal, non é verdade, están totalmente desligados de isto, vale? Simplemente, pois o que fan é facerlle máis caso os empresarios e facer máis caso aos rentistas que a clase obreira, vale? A clase obreira para eles pois non ten absolutamente ningún poder, cando a realidade é toda a contraria. Nos o que podemos pensar o que podemos mirar é precisamente como o Partido Socialista fundamenta gran parte do seu éxito na economía nacional, precisamente fundamentando todos esos datos en macroencuestas, vale? O sea, en macroeconomía, lo que ven sendo pois esos grandes capitais pois que xeneran cada vez máis, que teñen cada vez máis beneficios e que eso pois enche ou rechea en gran medida pois esa economía, en teoría, esa economía nacional, vale? Que pasa? Cal é o problema? Que é unha economía falsa, unha economía que non xenera riqueza, unha economía que simplemente se basa en que os que máis teñen cada vez almacenan máis, polo tanto, siguen sendo máis ricos, xeneran moito máis Produto Interior Bruto, porque obviamente son os que teñen máis capacidade productiva, vale? Amplían pois esas fronteiras, amplían esa produción a costa de seguir exprimindo a clase obreira, pero obviamente a clase obreira nunca vai ver absolutamente ninguna moeda de todo ese esforzo e de todos esos resultados que se ven nesos macrodatos, vale? Cal é a solución? A solución aquí o decimos sempre, vale? É apoiar precisamente a clase obreira que traballe para ela mesma, vale? Co único intermediario que hai de por medio, o Estado, pois precisamente para pagarlles pois os impuestos e todo isto, vale? Por lo tanto, o Estado pasaría a cobrar directamente do xenerado dos propios traballadores e obviamente prescindimos dos grandes capitais, vale? Que son tan sensibles, como podemos ver. A nosa economía depende pois dun pilar que obviamente que é o petróleo, vale? No momento no que ese pilar se tambalea ou golpean ou o que sexa, a economía vense abaixo, desplómase e, por suposto, a calidade de vida da clase traballadora vese totalmente afectada. Por lo tanto, hai que tomar unha serie de medidas para protexer a clase obreira, vale? Para protexer a gran maioría. Isto ven sendo precisamente axudando a crear un tecido productivo local, vale? Un tecido productivo autónomo, un tecido productivo de pequenas empresas, de autónomos, de emprendedores, vale? Donde a gran maioría ou unha gran maioría das persoas pois podan levar a cabo os seus proxectos, independizarse das grandes empresas, vale? Empezar a xenerar proxectos de vida, empezar a xenerar unha economía moito menos dependente, crear un produto nacional, un produto interior bruto moito máis estable, moito que non dependa tanto pois desas grandes explotacións, desas grandes tecidos productivos, que non dependa de tanto de macrogranxas, senón que se cree todo pois dende pequenos autónomos, vale? Que o van xenerando todo pouquiño, comercian con eso, compran a grandes e compran o seu propio produto, o exportan, etcétera. Ao final, traballar con oso todo momento movendo, obviamente, unha economía que como se depende
non depende dun solo pilar, vale? Depende, pois, precisamente de moitísimas cousas, se crea un tecido productivo moitísimo máis grande, fai unha economía moitísimo máis estable, os cartos están moito máis repartidos na poboación, porque o grosso da gran maioría dos cidadáns teñen esa capacidade adquisitiva e precisamente non son os grandes capitais o que abarcan pois esa gran cantidade de cartos, vale? E polo tanto o que facemos é crear moitísimo máis empleo, vale? Porque cada un dese empresario que emprende ou dese pequeno autónomo que emprende, se lle vai ben, acaba tendo pois 1, 2, 3 postos de traballos máis. Eso multiplicado pois por 5.000 por 3, pois xa temos 15.000 postos de traballo novos, vale? Por así decirlo, vale? Por poñer un exemplo, pero poden ser moitos máis, etcétera, etcétera. Obviamente van a ir saindo, pero se nos poñemos todas as facilidades para que se xeneren moitos máis empleos, o que estamos xenerando é unha capacidade, un tecido productivo, un produto interior bruto moito máis extenso que se fundamenta precisamente no traballo precisamente recolle ese gran lema, vale, do comunismo, que é precisamente a terra é para quen a traballa, vale, precisamente eso. Por lo tanto, traballan para o propio autónomo traballa o seu traballo, vale, e recibe a gran parte desos beneficios. Outra gran parte dos beneficios pois son para impostos, pero precisamente para crear moitos reforzar todo ese tecido público, vale? Pero para eso hai que levar obviamente as institucións a alguén que represente a clase obreira, que quera darlle a clase obreira o que merece, vale? Non deixalo en mans pois de todos estos buitres, vale? Non pode ser pois que unha das persoas máis ricas de España pois sexa un directivo dun equipo de fútbol, vale? Porque obviamente non ten sentido algún, vale? É como darlle que vamos a pararnos a pensar, vale? O moitísima xente gusta o fútbol, pero é un deporte, vale? É un deporte que se basa en que 22 xogadores están dándolle a patadas a un balón, vale? Eso é tal. Que pasa? Precisamente, eso, o gran triste desto é que moitísima xente de clase obreira que cobra 1.000 euros ao mes, que cobra 1.200 euros ao mes, unha gran parte desos cartos vanse pois para ir a ver o seu partido, para pagar a anualidade do equipo, etcétera, etcétera. Cando eles están ganando miles de millóns de cartos, están poñendo pois esa pequena cantidade, vale? Obviamente, pois cando miramos que se xeneran tantos cartos nun equipo de fútbol, en vez de que xeneren, de que miramos como xente que antes era traballadora dunha empresa pois acabe xenerando pois unha serie ou acaba sendo propietario dunha pequena empresa na que agora pois ten 4 ou 5 barcos de pesca e pode ir a pescar e sacar peixe todos os días, despois vendelo na dosa, por decir algo, vale? Por simplemente reivindicar a nobleza que ten o traballo da clase traballadora, vale? O traballo mariñeiro, pesqueiro, o traballo de ese, en vez pois de estar aí alabando entre 50.000 millóns de persoas a alguén que lle acaba de dar unha patada a un balón entrou nunha portería de 7 metros, por poñer un exemplo, vale? Sinceramente, ten mérito? Pois para min non. Sinceramente, a mí non merece a pena pois estar mirando e tal, que obviamente hai que reivindicar o que é cultura, todo é cultura, pero en que momento deixa de ser cultura e empeza a convertirse en violencia cultural, vale? Porque o que non pode ser é que sirva obviamente de esas, como falábamos da alegoría das cuevas de Platón, vale? Son esa xente que está xenerando pois esas sombras na parede que toda esta xente está mirando, vale? Que non queren salir de aí, que obviamente son capaces de chegar a apuñalarse entre eles precisamente por este tipo de disputas, vale? Pero bueno, eso xa son outras cuestións. O importante, vale? Dende a política, o que hai que facer é precisamente mirar de clase obreira. Canta xente, pois en vez de ter que ir mañán a traballar porque a unha empresa que non lle vai nin lle ven para cobrar 1.500, 1.800 euros como moitísimo ao mes
pois que colla e poda abrir o seu negocio. Si, o primeiro ano pode ser duro, sempre vai haber problemas, pero a responsabilidade de ter o teu propio negocio implica saber solucionar esos problemas, vale? Que sepas que van a haber problemas, pero que ti o que vas a ter é que buscar a forma de solucionalos, vale? E non o que non podes deixar é que te afundan, porque senón, pois obviamente non se pode ter un negocio. E obviamente se quere haber xente que quere ter que quere ser empleado, que non quere ter o seu propio negocio, pero obviamente o que hai que facer é mellorar as condicións, vale? Que eles mesmos podan elexir o seu salario, o seu horario, que o seu salario este moito máis recompensado en capacidade, vale? Unha persoa, pois, vamos a ver, se ti te botas traballando 5 anos, te suben o salario polo que ti vas a traballar e ti tes que botar 8 horas nese traballo, pero despois, aínda por riba, se te suma esa parte proporcional do producido por hora traballada, poñamos que en 5 anos ti tes unha capacidade adquisitiva na que pagache a hipoteca en 5 ou en 10 anos, pagache a hipoteca, pagache o coche, non tes nada máis que pagar, por exemplo, pode nacerche a idea de montar pois calquer tipo de negocio. Pois ti vas a poder facelo e non te vas a ver reprimido nunha empresa por ter que cobrar 1.500, 1.800 euros ao mes cando o teu xefe estás elevando todo o teu beneficio e está cobrando pois 30.000 euros ao mes, por poner un exemplo, vale? Por poner un... En fin, vamos a ir co seguinte vídeo. Podemos seguir reflexionando sobre isto todos os días, vale? Vamos a ver pois un pouco unha visualización de como actúa o Partido Socialista de cara a vivenda, ¿vale? El PSOE gobierna para los fondos buitre, y no lo decimos solo nosotros, lo confirma el propio PSOE. El 1 de mayo, Día del Trabajador, el ministro socialista Óscar Puente publicó un tuit donde se jactaba de que BlackRock, uno de los mayores fondos buitre del mundo, pretenda hacerse con más poder todavía en la economía española y propicie nuevas subidas del alquiler o la luz a los ciudadanos. Porque no hace falta ser experto en economía para saber lo que hace un fondo buitre, el propio nombre lo indica. BlackRock ya está presente en más de la mitad de las compañías que cotizan en España, donde atesora más de 37.000 millones de euros. A nivel mundial gestiona unos 10 billones de dólares en activos, casi 7 veces el Producto Interior Bruto español. Una brutal concentración de capital que le permite competir como monopolista en muchos sectores. Banca, telefonía, energía, vivienda... BlackRock no tiene límites, nadie la controla, no depende de ningún banco central ni se somete a ninguna legislación. Su única función es hacer más dinero, y para amasar una gran fortuna hace falta hacer harina con mucha gente. Siendo BlackRock uno de los mayores caseros del Estado español, ¿cómo vamos a solucionar el problema de la vivienda? Teniendo BlackRock intereses en todos los grandes bancos, ¿cómo bajaremos las hipotecas o las comisiones? Y así, con cualquier cosa que permitamos que gestione un fondo buitre con más poder que casi cualquier estado del mundo. Dejar en manos de especuladores el futuro de nuestro país no parece algo muy socialista, pero ahí está el PSOE recordándole a la derecha que ellos también gobiernan para los bancos y los fondos de inversión. Y como chiste socialista final, el tuit de Óscar Puente, cuando se sintió acorralado por sus propias palabras. A ver, que veo que la verdadera izquierda no lo ha entendido y se ha dado por aludida. Qué raro que BlackRock ande invirtiendo un pastizal en España y no haya puesto todos los huevos en Argentina. Violencia cultural, como tal, ¿vale? Como título de todo esto que acabamos de ver, ¿vale? Violencia cultural, ¿por qué? Porque o que podemos mirar é como outra vez o sistema económico, un sistema económico que exerce violencia en vez de fomentar a cultura, o que fai é premiar esa gran cantidade de cartos invertidos e de ese modelo, ¿vale? Que está pasando? Inteligencia colectiva. Quen está utilizando violencia colectiva e quen está utilizando inteligencia colectiva? A dereita está utilizando violencia colectiva. A dereita únese. Os empresarios crean asociacións precisamente para loitar coa clase obreira que quere facer público todo, vale? Por lo tanto, esa é a propia función da dereita, vale? Dos empresarios, dos grandes cartos, dos grandes capitais, desa xente de dereitas, vale? Desa xente que quere privatizalo todo. Por qué? Porque privatizando todo, fondos
como BlackRock teñen aí pois todo o mercado, todo o monopolio e poden facer o que lles dé a gana, vale? Eles mesmos poden como se di, compralo todo. O que hai que facer é separación de poderes, vale? O que non pode ser é que precisamente un partido que leva socialista no seu nome, como xa falábamos, este levando a cabo pois este tipo de políticas, vale? Como decíamos, pois obviamente o PSOE está poñendo escollos nas rodas nas rodas da esquerda todo o rato, vale? Precisamente por deixarse levar por estes grandes fondos, vale? Grandes fondos, e como decíamos, sabes, isto é unha gran noticia para o Partido Socialista, porque o Partido Socialista fundamenta todo o seu éxito, todos os seus datos en macro encuestas, vale? En macro datos. Por lo tanto, importalle un bledo absolutamente a clase obreira. Que pasa? Que obviamente cando ti fundamentas na clase obreira todo ese gran tecido empresarial, estás creando moitísima inteligencia colectiva, vale? Estás creando moitísima riqueza, estás creando, pois deixando que non veña un fondo de inversión que vai xenerar moitísima pobreza, porque vais a enriquecer este fondo de inversión moitísimo máis e vai empobrecer moitísimo máis a clase traballadora. Isto é carne de cañón, vale? Isto cae de caixón e obviamente hai que telo en conta, isto é así. Por lo tanto, a realidade é totalmente esta. E despois está pois a inteligencia colectiva que debería ser pois a que nos representan dende España e Revolución, vale? Esta inteligencia colectiva que intentan crear eles tamén, vale? Unha das grandes cousas que ten este canal é precisamente estar a diario, vale? Intentando concienciar a xente do que ten da realidade das cousas, vale? Non está intentando manipular, porque este é un canal que non manipula, este é un canal que mostra a realidade, que te pon probas diante, que te xenera uns vídeos dunhas calidades, sobre todo no que se mostra todo, vale? Con imágenes e con palabras, o sea, non hai forma mellor de facelo. Por lo tanto, o que temos que mirar é quen ten cultura e quen xenera violencia cultural, vale? Por lo tanto, o Partido Socialista venlle alguén que vai xenerar, que vai facer pois que pareza que España vai moitísimo mellor por estos grandes fondos de inversións, o que fai é precisamente está xenerando pobreza, vale? Xenerando pobreza, pasa que nos datos salen os resultados contrarios, porque obviamente se basa en macroeconomía. E a realidade é esa, vale? Que hai que facer? Librarse de toda esta lastra, vale? Ten que haber xa un goberno, unha maioría no Congreso dos Diputados que sea totalmente de esquerdas, 100% de esquerdas, vale? Porque obviamente isto cambia a realidade. Se nos metemos á dereita, o que estamos a mirar agora vai ser 1000 veces peor. E sobre todo, mirando que o PSOE está tendo que... o PSOE é como que quere ir á dereita todo o rato, pero gracias ao goberno de coalición consíguese darlle o que se consegue, que é tiralo hacia a esquerda, vale? El vai seguir tirando hacia a dereita, pero que non se pode, o que non se pode é poder seguir o camiño que ten que seguir a esquerda, vale? Eles pois siguen pensando que todo isto que están defendendo ideoloxía cando xeneran pobreza, cando ti estás generando violencia, pobreza na gran parte da sociedade, precisamente por encarecer estos alquileres, por encarecer o nivel de vida, o estás facendo mal, vale? Aínda que os datos reflexen que vai ben, porque obviamente chegará un momento no que a xente sea esclava de todo isto, e a pobreza sea moito maior. Isto vai explotar de alguna forma, vale? Como podemos mirar este vídeo, ven de hai 2 anos. Dende hai 2 anos xa se miraba que ali iba a ser a repercusión de que BlackRock invertira todos esos cartos, ou que se lle deixase a BlackRock tomar a iniciativa e comprar a gran maior parte da vivenda en España. Os resultados son os que estamos mirando, vale? Unha crisis de vivenda brutal. Xeneran pobreza, non xeneran riqueza. A riqueza teñen eles. Ti no momento no que xeneras, no que estás creando, o sea, no que creas un modelo de negocio, no que te enriqueces ti, pero xeneras pobreza aos demais, non moves esos cartos, porque o que estás facendo é precisamente xenerar un modelo de negocio no que xeneras, no que non moves esos cartos,
eso xenera pobreza. No momento no que creas un modelo de negocio como é o que presentamos aquí, no que os cartos se moven, no que os cartos van dun cidadán a outro, dun pequeno autónomo a outro, dun local a outro, en inversión en propios locais, en tal, está xenerando unha riqueza brutal na propia sociedade, está xenerando riqueza, non hai pobreza, vale? Vai haber un nivel cultural aparte moitísimo máis amplio, vale? Porque a violencia prácticamente do sistema económico casi desaparece, vale? Isto é comunismo en estado puro, porque aparte con isto elimínase o beneficio do grande empresario, vale? E os cartos dos impostos van directamente, do xenerado van directamente. Eliminamos o intermediario do gran empresario para que os cartos os gañen os autónomos, os pequenos empresarios, e os gañen o gañen o Estado indo do autónomo ao Estado. Non hai intermediario que polo medio se leve esa gran cantidade de cartos, vale? Por lo tanto, os cartos quedan no traballador e no Estado directamente, vale? Para pagar pois os impostos, para pagar pois todos esos servizos públicos. Que pasa? Todo ese diñeiro que nos falta ahora para fortalecer todos estos servicios públicos son cartos que se están levando estos grandes empresarios, esta macroeconomía, vale? Cando ti eliminas de esto e xeneras un sistema de negocio basado no pequeno autónomo, no negocio local, no negocio tal, pois o que estás facendo é precisamente eliminalo e que todos esos cartos vayan directamente ou para o propio cidadán ou para o Estado para pagar todos esos servizos públicos, vale? E obviamente é un modelo moitísimo máis lexítimo, non se xenera pobreza, xenera riqueza, se xenera un nivel de vida no que a xente ten a capacidade de poder decidir de poder decidir o seu horario, o seu salario, de poder decidir todo, vale? Ten total libertade e os cartos, pois dentro do que cabe, sí, habría que traballar pois 2 anos, aínda que vai haber traballo de sobra para poder traballar do que a ti che guste e non ter que elixir un traballo no que non te guste, e que nuns anos aforrando, mostrando pois tal, vas a poder facer o que a ti te dé a gana, vale? Porque vas a ter a liberdade de facer e de levar a cabo o teu propio proxecto, non como ahora, que é casi imposible. Abres un negocio e tes que estar loitando durante meses, durante o primeiro, segundo, terceiro ano por non cerrar, porque obviamente estás afogado polos dous lados e non xeneras absolutamente ningún beneficio, e se están levando por un lado uns cartos, por outro lado outros, e non hai forma de abrir un pequeno negocio se non tes pois unha gran cantidade de cartos para invertir e comprar e quedarte un colchón e poder con ese colchón traballar independientemente das pérdidas que haya os primeiros anos, vale? Non é viable ahora mismo abrir un propio negocio. Isto é culpa obviamente do goberno. De feito, creo que aínda leín aí pouco que a propia Unión Europea estaba falando dicindo, e a España advirtindo de que había invertido unha serie de cartos para que invertiran nos autónomos e que non o están facendo. Precisamente os autónomos están afogados por todas partes, vale? Están facendo o contrario do que hai que facer. É precisamente o contrario do que di a propia S das súas. Vale, agora vamos a ver, pois este o miramos non hai moito, pero ven moi a conto porque vai a presentar a realidade actual da vivenda en España e polo que se está loitando, vale? Esto no es solo una manifestación por la vivienda, es otra cosa, es el arranque de un nuevo e imparable ciclo de lucha por la vivienda. Este 24 de mayo, decenas de miles de personas salieron en diferentes ciudades del estado para decir algo muy sencillo. No se puede vivir trabajando solo para pagar un techo. Pagando 650 euros nos dijeron que teníamos que irnos del piso o pagar 1.300 euros. Eso nos lleva a cambiarnos de barrio. El lema era claro, la vivienda nos cuesta la vida. Y no es una frase bonita, es una descripción. En Madrid, el alquiler ha subido más de un 50% en 5 años. El precio medio supera los 1.500 euros al mes. Hay gente dejando más del 70% de su salario en manos de un casero. Eso no es esfuerzo, eso es extracción, parasitismo y una declaración de guerra a la clase trabajadora. Más del 70% de mi salario. Tenemos 60 metros cuadrados rasguñando lo que podemos para pagar y llegar a fin de mes. Ya no hablamos solo de precios altos o de dificultad para emanciparse. Se señala directamente la dictadura del rentismo, la vivienda como negocio y la expulsión de vecinas y vecinos de sus barrios. No pedimos limosnas al mercado, lo acusamos directamente. Mientras tanto, la derecha señala a migrantes, ocupa
desocupas o pensionistas para tapar al verdadero culpable. Un modelo que ha convertido la vivienda en negocio y la vida en deuda. La movilización seguirá hasta el 28 de junio. Porque cuando una generación entera entiende que vivir se ha convertido en un privilegio, la protesta deja de pedir permiso, empieza a organizarse. ¡Hace falta ya una huelga de alquiler! ¡Hace falta ya una huelga general! Isto mostra unha realidade e, precisamente, despois de todas as advertencias da esquerda de non deixar entrar a BlackRock, de non abrir as portas, os fondos de inversións, porque xeneran pobreza, porque etcétera, etcétera, tiñan razón todos, vale? Macroeconomías non, porque só xeneran pobreza, vale? O que podemos mirar agora é precisamente esa pobreza que están xenerando. As consecuencias de que veñan buitres, vale? De que veñan buitres a carroñear e que ainda por riba poñan os precios altísimos, o que estamos a falar, vale? Os prezos son tan altos que ainda que compartas piso, a gran cantidade do salario se vai en pagar ese piso, vale? É unha barbaridade, por lo tanto, están deixando sin opcións. Moitos falan de irse ás periferias, vale? De irse para fora dos centros das cidades, pero que está chegando tamén aí esa gran cantidad desas subidas de salario, vale? Está chegando tamén a Galicia, vale? Porque había un mínimo, había uns prezos dos alquileres que máis ou menos eran asequibles, pero que agora xa non baixan de 500 euros pisos que obviamente non tiñan ese valor e non teñen ese valor, vale? O que hai que facer é intervir a vivenda, vale? Por suposto, invertir en vivenda pública, pero invertir en vivenda pública recuperando vivenda, vale? Que este secuestrada, vivenda de fondos de inversións, adquirindo, vale? Por parte do Estado certos núcleos de vivenda. O Estado ten que facerse coa gran proporción, vale? Unha gran cantidade de pisos, de vivenda, etcétera, etcétera, ten que pertencer ao Estado, vale? Precisamente para eso, para poñer en todo momento a disposición da cidadanía un piso, unha vivenda digna para que poida vivir sen ter que estar sendo acosado polos fondos buitres, vale? Precisamente eso é o que ten que facer o Estado, protexer a cidadanía de todo isto, que despois queren especular con esa pequena porción de vivenda que queda a expensas de que o Estado teña o gran control de todo isto, pois non hai problema ningún, vale? Que especulen con eso, quen queira pagalo que o paguen, pero que sempre haya unha alternativa pública, vale? Sempre ten que haber o obxectivo, vale? Precisamente do Estado, da vivenda de cara á política, ten que ser que unha gran parte da vivenda pública, o sea, da vivenda en España sea pública, vale? Que ti poidas acceder en todo momento a un piso, que ti poidas acceder en todo momento a tal. Que pasa? É moito máis fácil deixar pois que os demais cobren, que o compren os demais, que suban os salarios a tal, vale? Pero se ti non te pos aí precisamente para algo esta separación de poderes, que ese é precisamente o papel do político, ti tens que poñerte en medio, vale? E mediar. Cando ti nin medias, deixas especular con todo isto, deixas a cidadanía a merced dos fondos buitres, pois obviamente o que pasa é o que estamos a mirar, vale? Non hai vivenda pública e non hai tampouco acceso real a unha vivenda digna, porque non é digno que esta gran parte do salario mensual da clase obreira se vaya en pagar o alquiler, vale? O alquiler para enriquecer a uns poucos públicamente, porque me dis que ainda que pode haber certa vivenda na que haya que pagar un mantenimento, na que haya que pagar luz, electricidade, auga, e que despois pois haya que pagar unha pequena porción de mantenimento dos propios edificios para manter pois toda esta vivenda pública en España, que haya que aportar pois un mínimo nos nosos impostos, nas nosas declaracións, precisamente para poder manter un servizo, vale? Ou sinceramente, pois deixalo o mantenimento en mans dos inquilinos, vale? Dos inquilinos, ou que haya pois unha aportación pública, vale? Para levar toda esta para manter pois toda esta vivenda pública, cousa que ten que facer o caseiro, precisamente, recae pois non é nada en comparación con que esta xente está enriquecéndose prácticamente con
gañando beneficios, levándose o 60 ou 70% do salario da clase traballadora, vale? Isto é unha vergonza, isto non pode ser, pero que non pode ser aquí, non pode ser en ningún lado, vale? Estamos a falar de eliminar a violencia, vale? Esa violencia, a repercusión, a obligatoriedade dun Estado é eliminar a violencia que xeneran este tipo de cousas na cidadanía, e o que está facendo é abrirlle as portas e permitilo. Precisamente por eso non está cumplindo cos seus... A esquerda ten que despertar. A esquerda desaparece das encuestas nas próximas votacións, pero isto só vai a empeorar a realidade. Como podemos ver en canales como Spanish Revolution, moitísima xente de esquerdas, o que di, o que fai, precisamente moitas veces como se di, as prediccións que fanse realidade, vale? Pero fanse realidade precisamente porque saben o que están a facer. O que non podemos facer é pensar que somos máis listos, desentendernos da política e deixar isto en mans da dereita ou da extrema dereita. Eu o sigo dicindo, vale? Se a gran cantidade de persoas que non van a votar porque non confían na esquerda, porque non confían nos partidos políticos, porque non confían na política, votan a un partido de esquerdas, cambiamos as cousas. Se cambian as cousas indo a votar, non se cambian as cousas non facendo nada, vale? Esa é a realidade, pero a realidade non só aquí, en todos lados. Eso é o que hai que crear, unha consciencia colectiva, vale? Mirábamos onte o vídeo da rapaza esta que acollen e preguntanlle dinlle que ten que ir que hai que estudiar tal, e lle solta todo a realidade da educación superior en Argentina, pois obviamente dalle un repaso. Ese tipo de coñecemento en todas as persoas que crean esta inteligencia colectiva, o que fai é que obviamente todos os partidos que non representen esta inteligencia colectiva quedan expostos como uns mentirosos e como uns ladróns e como uns estafadores, vale? Porque obviamente o que están a facer é estafar a xente. Non te podes presentar como se foses un político intentando representar unha ideoloxía cando estás a facer o que fai o PP ou o que fai o PSOE, vale? Porque non estás o que estás generando é pobreza, porque se está generando pobreza, vale? En vez de riqueza. Aínda que despois os macro resultados mostren pois un crecemento na economía, etcétera, etcétera, o que están mostrando é un crecemento para uns poucos, vale? Un crecemento pois nos tecidos productivos, nos grandes tecidos productivos. E pode ser que haya máis traballo, pero a realidade a estamos a mirar, vale? Se a xente non pode nin acceder a un alquiler digno, moito menos vai poder ter unha vida digna, vale? Hai que sempre facer caso a xente, vale? E vamos agora co tema de Mandani, vale? Vamos a ver pois o que está a facer en Nueva York co tema da vivenda, vale? O plan de vivenda do alcalde socialista non ameaza a cidade, ameaza o negocio de quenes han convertido nunha máquina nos que han convertido nunha máquina de expulsar xente. A propiedade privada non pode ser un salvoconducto para a neglixencia. Mandani dixo algo bastante elemental e aínda así o bloque conservador ha posto o grito no ceo mediático. O 26 de maio o alcalde de Nova York presentou o seu plan de vivenda block by block e deixou unha frase que ha bastado para incendiar os guardiáns do ladrillo. Os edificios sometidos a neglixencia crónica podrían acabar transferidos a administracións responsables, incluídos fideicomisos comunitarios de terras e organizacións en ánimo de lucro. Non falou de soviets en Manhattan, non anunciou tanques en Wall Street, falou de retirar poder a propietarios que deixan vivendas inhabitables mentras cobran rentas como se ofreceran palabras. Aí está o escándalo real, non é a palabra transferir, senón a posibilidade de que a propiedade deixe de ser unha coartada absoluta. Para que o capitalismo inmobiliario, unha casa pode estar chea de moho, sen calefacción, con ascensores rotos ou con familias atrapadas en condicións indignas, pero si seguirá sendo sagrada se alguén extrae renta dela. Esa é a religión, todo o demais é decorado. A dereita fixo de sempre, recortar un vídeo, inflalo con propaganda e presentar calquer límite ao abuso como unha ameaza comunista. Venezuela, comunismo, expropiación, caos. O repertorio completo, pero a realidade é menos cinematográfica e máis incómoda. Nova York ten unha tasa de disponibilidade de alquileres en mínimos históricos, apenas o 1,4%, e miles de persoas viven pendentes dun mercado que non as considera veciñas, senón obstáculos entre un fondo e a súa rentabilidade. O propio texto base recolle que Mandani
non ha detallado todavía como aplicaría esa transferencia nin baso que criterios exactos. Un matiz importante que a histeria interesada prefire borrar. Mandani empezou o seu mandato inspeccionando apartamentos deteriorados. O sexto era político, claro, tamén era pedagóxico. Quería dicir que os grandes propietarios dos fondos e os arrendadores negligentes que o ayuntamiento non iba a mirar por outro lado, mentras as e os inquilinos chamaban ao 311 para denunciar o que debería avergonzar a calquera administración con pulso. A lista de malos propietarios non é unha extravagancia, é unha forma mínima de nombrar a quenes han convertido a vivenda nun rento. Non só ofrecen pois uns prezos altísimos, vale, polas rentas, senón que aínda por riba as condicións da vivenda son horribles, vale, non hai mantenimento ningún e obviamente pois as rentas non van para o mantenimento da vivenda, senón para seguir enriquecéndose. Obviamente, pois se siguen generando riqueza sen ter que invertir en mantemento da vivenda e a xente ten que vivir nesas condicións, o caseiro dalle igual, o único que lle importa é seguir cobrando a final de mes. E, por lo tanto, eso para eles é sagrado, vale? A dereita non pensa nas condicións de vida da xente, senón que pensa precisamente pois nos propios beneficios. Os beneficios son o que importa e os beneficios e obviamente os beneficios son os que move o sistema capitalista. O sistema capitalista non ten alma, o sistema capitalista non está pensado para pensar nas condicións de vida das persoas as que estén esclavizadas e precisamente por eso, pois cando o único que se fai mirar polos beneficios, pois desaparece o que de verdade importa, vale? O que de verdade importa as condicións de vida da xente, vale? Vimos aquí para vivir, vale? Nacemos nun mundo no que non nacemos para traballar, non nacemos para producir, nacemos precisamente para vivir. E se alguén quere aportar algo á comunidade é a súa decisión, vale? Se alguén pois decide non aportar á comunidade, pois ten está no seu dereito, aínda que obviamente aquí falamos da felicidade precisamente falamos da felicidade como unha forma de vivir a nosa vida, tamén involucrándoos cos demais, vale? Solo así vamos a conseguir o obxectivo final, que é o de vivir nun mundo, de que a xente acabe vindo a un mundo no que non teña que estar esclavizado como estamos nós, vale? Trátase de ir adaptando todo isto para a xente que vai seguir chegando, para a xente que está vivindo ahora, pois presentar e mirar cal é a violencia que nos toca eliminar na nosa época e seguir abrindo as portas aos que veñen detrás, vale? Para que obviamente non veñan a un mundo no que teñen que estar esclavizados, no que o 90% do tempo non estemos dicindo que todo é unha puta merda, porque somos esclavos dunha sociedade, somos esclavos dun sistema capitalista que nos esclaviza a todos, senón que vira un mundo no que decimos, bueno, pois mira que ven que isto é unha sorte ou gracias a toda esa xente que loitou durante todas estas generacións para que eu poda vir aquí, nacer e non ter que estar esclavizado hasta os 65 anos, senón que teño opcións para poder desempeñar pois o que a mí me gusta, ou se non quero facer nada e non quero involucrarme, pois simplemente non hai violencia que eliminar, pois simplemente vivir sen ter ningún proxecto, sen ter tal, aínda que é moi raro, vale? O ser humano, cando procrastina, non pensa única e exclusivamente en seguir procrastinando como tal, senón que pensa en que tipo de persoa é, que lle gustaría facer, que lle gustaría desarrollar, vale? Sempre ten, pois, algúns proxectos, vale? Sempre vai nacer algo, unha idea, algo que lle vai gustar facer, vale? Xa sexa o que sexa. O problema é que as cousas non están pensadas para poñer nas mans da xente todo o necesario para que desenvolva os seus proxectos, senón que é todo o contrario, vale? Está o que se pon nas mans da xente é unha ferramenta para que se poña a traballar e ninguén lle vai preguntar se está ben, ninguén lle vai preguntar se está cómodo, se lle gusta o que tal, vale? Por lo tanto, o que estamos traendo a este mundo son esclavos, vale? Precisamente ese é un dos motivos polos que eu nunca vou ter un fillo, vale? Nin doar absolutamente nada para que quede congelado nun banco ou así, porque eu non vou traer un esclavo a este mundo, vale? Tal como están as cousas, e moito menos pois mirando o tipo de xente e a ignorancia colectiva, a violencia colectiva que se xenera, a violencia colectiva que existe, vale? Saír á calle e mirar a violencia colectiva
como se fose algo gracioso, como se fose algo a defender, como se a ignorancia colectiva fose, non sei, cultura, cando non o é, fardar, creer que eres superior solo por generar violencia, solo por pertencer a un colectivo que genera violencia, solo por pertencer a un colectivo que se jacta de impartir ignorancia, de querer cambiar as cousas dende a ignorancia sen esforzarse. Eso simplemente é un mundo que non entende a realidade, vale? Non está vivindo a realidade, vive totalmente absorta da realidade, non quere ver a realidade porque lle está exixindo que se involucre. Cando lle pides a alguén que non quere involucrarse ou que non ten intención de involucrarse que se involucre, o que vai facer é generar violencia e intentar defender que o que el fai é totalmente legítimo, cando non é así. Cando as probas demostran que aún nos involucramos, como decía Platón, ou senón, a realidade a podemos mirar, vale? Nos vamos a desentender da política. A esquerda non quere ir a votar. A esquerda quere votar o bipartidismo, non quere facer caso, a realidade vai ser a dereita, vale? Ser gobernados polos peores homes. Neste caso é polos peores homes, vale? Porque ainda por riba de ser racistas, son machistas e non pensan que a muller teña igualdades de condicións para poder gobernar. Por lo tanto, esa é a realidade. Ignorancia colectiva, violencia colectiva, incultura, vale? Falta de cultura, violencia cultural, eso a modo de colectivo o que dá como resultado é o que estamos a mirar, en vez de defender precisamente todo o contrario, vale? O contrario o que estamos a defender a realidade é a que estamos a mirar. Unha cidade non se salva rezando ao mercado. As partes máis importantes do plan non é o clip viral, é a escala. O Ayuntamento plantea asegurar 400.000 vivendas asequibles. Durante a próxima década, 200.000 novas unidades de alquiler regulado e outras 200.000 preservadas ou estabilizadas. A oficina do alcalde confirma que o plan apóyase nunha inversión de capital de 22.000 millóns de dólares durante 5 anos, xunto a reformas de protección de inquilinas e inquilinos, vivenda pública, propiedade cooperativa e condicións laborales na construcción. A cifra importa porque frente a unha crisis fabricada por décadas de especulación financiarización e cobardía institucional, a resposta non pode ser un folleto con boas intencións. Fai falta diñeiro público, fai falta un suelo, fai falta regulación, fai falta planificación. E sí, fai falta conflito con quenes han vivido de que todo siga igual. O mercado non ha fallado, o mercado ha feito exactamente o que fai: concentrar poder, subir prezos, expulsar poboación e chamar eficiencia a violencia económica. O plan tamén reserva 5.600 millóns de dólares para a Autoridade da Vivenda na cidade de Nova York. O anicha durante 5 anos. Non é un detalle técnico, anicha los aproximadamente a 300.000 neoyorquinas e neoyorquinos, moitas veces en edificios castigados por anos de infrafinanciación, reparacións eternamente pendientes, cortes de calefacción, ascensores averiados e mo. As reparacións acumuladas rondan os 80.000 millóns de dólares. Esa cifra debería cerrar a boca a quenes agora finxen preocupación por eficiencia. Non é o ineficiente ha sido abandonar a vivenda pública durante anos e logo usar o seu deterioro como argumento para seguir privatizando. Mandani quere realizar a Nicha como promotora pública. Esa idea é unha cidade gobernada tantas veces polo altar financiero, sona casi obscena. Un administrador construyendo, reparando, preservando e disputando o capital o dereito a decidir quen vive donde, que escándalo, que heresía, que mínima decencia. Tamén se busca acelerar o acceso a vivendas asequibles. O ano pasado, Nova York recibiu máis de 7 millóns de solicitudes para unhas 10.000 vivendas a precio asequible. A aritmética é brutal. Mentres tanto, moitos pisos permanecen vacíos durante meses por procesos burocráticos que castigan precisamente a quenes non poden esperar. Esa é outra forma de violencia. Non sempre se chega cunha orden de desahucio, a veces chega con formularios, colas, silencios administrativos e portales digitales diseñados para agotar. A reacción conservadora revela o fondo do asunto. Non temen que Nova York se convirta en Venezuela, temen que a cidade gobernada dende a esquerda demostre que se pode tocar privilexio inmobiliario, invertir 22 millóns de dólares, protexer as e os inquilinos, recuperar vivenda pública e decir en voz alta que a propiedade privada
non está por encima da vida. Esa é o que lles aterra, que alguén abra unha grieta no do. Porque cando a vivenda se usa para especular, non estamos ante a liberdade económica, estamos ante unha forma organizada de expulsión, e cando un alcalde decide enfrentarse a eso, o rentismo grita non porque lle rouben nada, senón porque por primeira vez alguén lle recorda que unha cidade non é unha caixa registrada. A gran importancia, vale? Cal é o problema de todo isto? Bueno, pois que non cuadra, vale, con ese modelo que eles venden, vale? Co modelo que vende a dereita. Obviamente levan anos engañando a xente, dicindo que o socialismo non funciona, que o comunismo é malo, etcétera, etcétera, cando a realidade é totalmente contraria, vale? Non son capaces de pensar por eles mesmos, e o único que fan é repetir ese discurso creado, vale? Ese discurso obsoleto, ese discurso que xenera pobreza, dese modelo que non funciona, vale? Hai algo que demostramos, vale? Que estamos a demostrar a diario, precisamente cando miramos as noticias desde aquí, cando as analizamos, cando creamos esa reflexión filosófica sobre a realidade diaria do noso país, é precisamente que o sistema capitalista non funciona, xenera pobreza e non xenera riqueza, non xenera un bienestar, xenera mortes, xenera que a saúde sexa un mercado, xenera que a saúde ou a inversión en investigación sexa privada para despois sacar beneficio de todo ele. Xenera moitísimas cousas, vale? Xenera un modelo que non está basado no público, que non está basado en protexer a xente, en que a xente vive dignamente protexida, en que veña aquí a disfrutar da vida, que veña aquí a poder facer o que lle dé a gana, senón que veña aquí a traballar e a producir pros demais, porque ese é un modelo. E se ti consigues chegar arriba e ter moitísimos cartos, que moitísima xente este pendente, ou que vai a teus concertos, ou que ter non sei cantos seguidores, ser influencer e todo eso, se considera éxito, cando a realidade do éxito non ten absolutamente nada que ver con un modelo general para que a xente siga, senón que cada un define o seu propio modelo de éxito, cada un define a súa propia maneira de vivir a vida, vale? Todo isto ten que estar rexido pois por unhas leis que aínda que sí teñan alma, vale? Que sí protexan a xente pois das injustizas. E todo o demais é violencia, e a violencia non está permitida, e a violencia non é legal, e a violencia non se debe exercer. Que pasa? Que a moitísima xente non lle interesa nombrar a violencia como realmente é, polo que realmente é violencia, vale? Por lo tanto, hai moitísima violencia normalizada que é violencia e que non queren recoñecer como violencia, porque obviamente ninguén quere recoñecer que a súa maneira de pensar, a maneira de pensar que leva pensando toda a vida, que leva defendendo toda a vida, e que veña alguén agora de dicir que eso é violencia, pois ninguén quere recoñecelo, que está equivocado. Eso forma parte do ego das persoas, vale? Forma parte de, en vez de recoñecer os nosos erros, o que fan é precisamente todo o contrario, seguir pa diante, e como dicíamos, cando non recoñeces os teus erros, cando queres seguir cometendo os teus erros e non queres facer caso cando se che di que estás equivocado, etcétera, etcétera, pois tendes a non mellorar, a seguir nesta curva. Cando ti empezas a facer caso a xente que de verdad te quere axudar, que de verdad quere crear, quere ensinarte, ti empezas a aprender, non perdes a capacidade de aprendizaxe, por lo tanto sempre tes unha curva de aprendizaxe hacia arriba, sempre vas a estar aprendendo cousas novas, nunca vas a estar estancado, etcétera, etcétera. Si de por riba ti tes unha serie de hábitos que te xeneran violencia a ti mismo, o que é un pouco considerado autodestrucción, o que vai pasar é que en vez de manterte aquí, o que vas a ir é para baixo, e cada vez vas a estar peor. Por lo tanto, os teus hábitos, o teu modo de vida xenerante dano, non só estás perdendo capacidade de aprendizaxe porque non queres recoñecelo, senón que aínda por riba cada vez vas a estar peor. E esa é a realidade da situación do que nos está pasando agora, vale? Non queremos recoñecer que estamos equivocados, que levamos pensando, que a xente que leva pensando votando toda a vida o bipartidismo, ao PP, que non quere facer caso á esquerda, que pensa que é moitísimo máis lista que a esquerda, que non quere ir a votar porque a esquerda son todos iguais, etcétera, etcétera,
non solo están xenerando un hábito no que non xeneran unha capacidade de aprendizaxe, polo tanto non melloramos, senón todo o contrario. Podemos ver como o apoio á esquerda que conseguiu romper o bloqueo bipartidista vai desaparecendo porque teñen unha conducta autodestructiva. Por tanto, a sociedade, no seu conxunto, nesa ignorancia, nesa incultura, está xenerando unha capacidade de violencia tal que se está autodestruindo a sí misma. Por lo tanto, o que ven agora é precisamente ese resultado de non aprender, de precisamente de estarse xenerando tanta violencia a sí mesmo sobre a propia violencia cultural que está xenerando, sobre a propia violencia que está xenerando, se está xenerando tanta violencia que se está autodestruindo a violencia cultural. Por lo tanto, logros de inteligencia cultural construídos durante anos están desaparecendo precisamente por esa violencia que nos estamos xenerando. Todo por non querer informarnos, por non querer aprender, por pensar que temos a razón en todo e ir como burros coas orelleiras a traballar para adiante, sen pensar nas cousas, sen reflexionar e sen utilizar a cabeza para vivir, vale? En vez de vir aquí a vivir, parece que estamos aceptando a realidade de que vimos aquí para traballar, e estamos aceptando que nos din a xente que o que quere facer é subir a idade de xubilación, que non quere baixar os horarios. Podemos estar mirando, estamos mirando o que lles está custando os sindicatos da sanidade pública loitar contra partidos como o PP que teñen o control das institucións e que obviamente se non é por folgas xerais e por unha inteligencia colectiva e movimentos sociais xenerados para loitar contra esa violencia que xeneran esas institucións non conseguirían os logros que están conseguindo. Por lo tanto, se non facemos nada, estamos xenerando tal cantidade de violencia contra a inteligencia colectiva que é tal autodestrucción que estamos perdendo, vale, o estatus no que estábamos. Habíamos conseguido romper un bloque bipartidista, estivemos a punto de ese partido que rompeu o bloque bipartidista consolidouse como terceira forza en España, en vez de seguir conseguindo forza, foi perdéndoa. Eso é o que está pasando. Por lo tanto, ou collemos conciencia, ou empezamos a aprender, ou nos damos conta de que estamos perdendo capacidade de aprendizaxe e que queremos que o sabemos todo e que alguén demostre que estamos equivocados. Eso é algo humillante cando non é así. O que é humillante, de verdade, é non saber rectificar, vale? Xa o dicía, non sei de quen ven a frase de rectificar e de sabios, vale? Porque obviamente a ignorancia non é algo do que van a gloriarse, pero sin duda non é algo de que avergonzarse sempre cando aprendamos algo, vale? E aprendamos, pois que obviamente cando nos din que estamos equivocados, o mellor que podemos facer non é un síntoma de debilidade recoñecer que estás equivocado cando estás equivocado, vale? Esa é a realidade a nosa realidade. E nada, vamos a deixalo por aquí, vale? Eu penso que quedou todo ben reflexionado e ben formadiño, vale? Queda a idea, vale? Vamos a tomar unha serie de iniciativas dende o canal e unha delas va a ser, pois, poñer nas institucións unha reflexión, un documento, como se dice, desarrollado de, precisamente, impoñer, vale? Os políticos que teñen que pasar unha serie de probas psicolóxicas para poder acceder aos cargos, vale? Podemos ver que xente ou países como Israel, Estados Unidos están gobernados por xente que non pasan estas probas, vale? Están comportándose como verdadeiros psicópatas. E obviamente, pois, isto impoñelo dende as leis, que sexa unha lei internacional, pasar estas probas, que sexa unha obrigatoriedade para todas estas persoas e que obviamente todos aqueles estados que non cumplan con estas probas, igual facer unha proba psicolóxica ao ano que non cumplan con todas estas probas, pois ser, como se dice, declaralos como que non é legal que sigan exercendo eses postos, vale? Da mesma forma que se non se presentan as probas tampouco estarían aprobados. Por lo tanto, para poder acceder ao cargo teñen que pasar estas probas psicolóxicas. Estas probas psicolóxicas son os que certifica que pode estar no cargo. No momento no que se neguen a facelas ou no momento no que a suspendan, queda relegado do cargo, vale? Vamos a traballar no desarrollo destas políticas e vamos a presentalas pois ás institucións que competan precisamente para que se aplique isto e evitamos moitísima violencia. Países que non queiran deixar o cargo unha vez non se queiran presentar e non aproben as probas, pois obviamente habrá que tomar unha serie de medidas, vale? E habrá que desarrollalo isto. Da mesma forma que hai que desarrollalo cando unha serie de medidas que teñen que ser as mismas cando
cando un tribunal constitucional, cando un tribunal internacional te condea, vale? Como vai ser o caso de Netanyahu máis Donald Trump, vale? E nada, vamos a deixalo aquí. Pero, como iniciativa eso, vale? Vamos a tomar unha serie de iniciativas, vamos a poñer todas as nosas reflexións que de verdade sirven para cambiar as cousas e para mellorar as cousas, vale? Para que non nos quedemos como estamos, unha serie pois vamos a poñelo a disposición das institucións, vale? Así, pois axudamos a sociedade no seu conxunto, vale? Dentro da capacidade do propio canal. Que ti miras o canal 5 minutos, que o miras 2 minutos, bueno, estás apoyando, vale? Son visitas, que non sigues, da igual, o sea, o canal hai que pensar que este canal non está feito para monetizar, non está feito para ganar miles de millóns de visitas, senón que está feito para a divulgación filosófica que eu quería facer como blog privado, vale? Eu isto iba a facer como blog privado, falando, desarrollando todo isto diario, pero o público precisamente por se pode servir de axuda, da mesma forma que presentamos as institucións estas iniciativas precisamente se poden servir de axudas, vale? Polo tanto, pois é algo que tamén está ben valorado. O sea, é algo que tamén, pois a mí me enorgullece haber feito este tipo de canal, se vai conseguir tomar esta serie de iniciativas, é algo, pois, é un objetivo que non me había planteado e sin duda, pois é un pro, vale? Sirve para axudar, sirve para propoñer, vale? Sirve para eliminar violencia, sirve para crear un mundo moito máis sano, vale? Un mundo moito máis educado, para intentar crear unha inteligencia colectiva. Sirve para moitas cousas, vale? Eu estou orgullosísimo deste canal. Non vai haber nada, nin nadie que me poida facer cambiar a opinión de que, sin duda, foi unha das mellores decisións que tomei este ano, vale? Empezar este canal, sin duda. Que seguramente tomei en moitos anos, vale? E nada, daqui só pode ir a vais, e se me ocurrirá algo para seguir potenciando todo isto. De momento ainda teño que crear pois as cabeceiras, vale? Porque quero facer un poquinho diferente, quizá meter unha musiquiña, quizá crear pois algo que sexa un poquinho máis visible, vale? Como podemos ver, pois isto está en bragas. De feito, eu teño como desarrollo personal dende hai anos, vale? Dende hai 3 anos, creo que foi, este vai ser o cuarto, que digo que todos os anos a min gustame aprender unha materia nova, vale? Traballar en algo que a min me gusta, que non teño nin idea, ou que, bueno, de esto teño idea, vale? Pero, bueno, da comunicación audiovisual non. Pero traballar nese concepto, vale? O primeiro ano foi plantas medicinais, vale? Comprei unha serie de libros, plantei unha serie de plantiñas, informeime un pouquinho sobre como vai todo isto, todo isto, vale? Despois, o segundo ano foi psicoloxía, estudiei, baseime sobre todo no lenguaxe corporal, vale? O seguinte ano iba a ser historia, pero creo que foi a programación, vale? Que estou intentando, bueno, pois programar un chisme, vale? Aquí teño bueno, pois é un ordenador que ten un Linux instalado, vai ser un proxecto, vale? Estou programando este ano, pois é a comunicación audiovisual, vale? O facer o canal, o facer todo isto. Por lo tanto, todos os anos estou tratando unha materia na que non teño nin idea, na que me gusta, é algo que me gusta, que quero aprender, e obviamente, pois, crear este canal é a materia que me toca este ano, da que estou, pois, orgullosísimo, vale? Porque estamos a traballar e aínda que non o éxito xa non ven das visitas, non depende de ninguén o éxito desto, vale? O éxito xa está feito, que é o de poder levarlo a cabo, o de poder gravar todos os días, o de levar a cabo estas iniciativas, repensar todo isto que poida servir o día de mañán a alguén, vale? Nada, precisamente presento isto porque é unha reflexión. Todo o que dicimos aquí, cando o digo precisamente porque é material, o sea, é material que precisamente vale para a divulgación filosófica, vale? Tras unha reflexión, pois a min axúdame a crecer como persoa e ter pois gañar unha serie de coñecementos, precisamente eso, vale? O de cada ano pois especializarme nunha materia. E de feito, estou traballando noutra cousa tamén, pero bueno, xa vou la contarei máis adiante, aínda está en bragas, vale? Pero así que nada, vamos a deixalo aquí e nos vemos mañán, vale? Chao.